Pero faltaba hoxe. Que está pasando? Compañeiros... Que farían as dos espantallos xa. Cuidado con Maruja, Que se meterían. Compañeros, sempre que aparece esta emergencia, dadenos sinal de exterior. Ai, que mira, están chegando aí os bombeiros, cunha motobomba. A motobomba, Imos para ali que a cara pareceme Non sei coñecida, se cabemos ben, eu penso que chegamos a Aí está, tempo. aí está. Raquel, Estamos ben, por boa aquí, tarde. aparca por aquí, Manuel, eu penso que podes aparcar. Pegado a cera mesmamente mismo. aí, sí, pega o ben, non vai a ser. Aquí estamos, bueno, xa vexo que veñen por aí os reforzos. A ver, non vos preocupedes, compañeiros, que xa estamos aquí. A ver como baixo, esta vai a ser a verdadeira odisea. Espera, que levo unha saia. Como fago agora? Ah? Aí? Non. Sí? Ai, espera. Bueno, Aquí vas. xa está. Non viña eu vestida para a ocasión. Baixa, Manuel. Aquí estou. Boas tardes, Case Raquel. non baixo, porque o único que levo eu hoxe de bombeira forestal é a chaqueta, o Que resto... xeito de entrar no... Diche. Que candei en directo, Home, escoitamos alarma, escoitamos aí unha serea soando e dixemos, esta xente precisa axuda, así que viñen, pero viñen cos mellores, vinde por aquí. Pero que foi o que pasou? Pois non sabemos. Que tal, rapaces? Como Pero se estás? escoitamos sonido de emerxencia, nos vimos. E veño ben acompañada, por aquí estará chegando. Manuel, onde estás? Aí o temos, ven para acá. Como estamos? Boas tardes, moi Aquí ben. está Ten Manuel. aspecto de jefe. Moi ben. Ten aspecto de... cuidado. O mellor non, mellor é o último de todos. Mira, Manuel motobombista, por iso viñen eu con el nesta motobomba, e por aquí temos a Ismael e a Marcos, bombeiros forestais, todos eles profesionais maravillosos que cada verán están aí en primeira liña de lume, nunca mellor dito, loitando contra os incendios, os que lles debemos moitísimo, e cos que esta tarde imos aprender un pouquiño máis sobre ese duro traballo que tedes na loita contra o lume, non? Sí, a ver, é un traballo complicado, presentase a campaña complicada, pero intentaremos solventalo da mellor maneira posible con o máximo, ca máxima forza posible tamén. Intentaremos nós tamén axudar dentro do posible, buscar a ver que podemos facer tamén nós. No, para axudar a que haxa menos lumes que non teñan que salir estas bombas, porque son preciosas, A verdade que a bomba é preciosa, pero o bonito é que non tuvera que sair nunca, non? Sí, eso sería importante. O ideal, non? O ideal sería eso. Hoxe imos aprender como funciona esta motobomba, que prácticamente a estreades, non? Sí, bueno, estrenouse a semana previa a Semana Santa. Porque fostes a colaborar a Asturias, non? Asturias, sí. O Concejo de Valdés, en Luarca. E imos falar con todos, pero sobre todo con Manuel, que é o máis veterano, sobre como evolucionou o vosso traballo. Cambiou bastante, verdade? Sí, bueno, últimamente cambiou moitísimo porque os medios dos que dispoñemos son moito mellores, máis modernos, máis seguros. Bueno, nos sentímonos de unha forma diferente para poder combatir os incendios con estes medios que temos. Non sei se os incendios cambiaron moito, porque se di que agora son máis virulentos, non sei se polo cambio climático ou non. Sí, é probable que sí. Os incendios, bueno, cada vez surgen incendios máis grandes e máis difíciles de combatir. Última xeración, de motobomba que me viña contando neste traxecto Manuel que mudou a cor, agora son de cor amarelo, non vermello, porque de noite vese mellor, efectivamente. Moitas cousas máis, por exemplo, que capacidade ten de auga unha motobomba como esta? Esa leva 3.500 litros de capacidade. Que xa son litros, Carai. Sí, pero ademais ten unha bomba moi potente, unha bomba Ruber moi potente con alta presión, que eso aí é onde realmente quitamos noso gran rendimiento. E a mangueira onde a ten? Atrás. Podemos la ves? Todo, sí, Está claro, por aquí atrás? Claro, Veña. sí. Xa imaginemos que acabamos de A ver, chegar a un onde está? incendio, que facedes vos? Pois mira, parece que por aquí atrás, na parte traseira, está todo o material, non? Guau. Sí, pois aquí temos fácil, en este carrete xa vamos mangueiras, e aquí dispoñemos pois do lote importante de mangueiras porque tamén temos nos queixóns laterales, e de forma dispoñemos moitas mangueiras sin o condutor ter que subir arriba a nada. En principio, dispoñemos de 13, 14 ou 15 mangueiras abaixo sempre, para que o noso traballo sea efectivo. Entonces, E antes falabades do depósito, no depósito, levades auga. É auga ou leva auga con algún produto para extinguir os incendios? Vamos a ver, o depósito leva auga, nada máis, e logo o produto vai aparte en outro depósito. Pero botades de algo, non? Claro, sí, botamos aí un espumógeno que nos permite que haxa espuma para que se manteña a humedade e todo eso. Pero eso vai aparte, porque si consideramos, si as brigadas, os jefes de brigada, os axentes forestais consideran que é necesario aplicar ese produto, nós activamos aquí nestas pantallas, entonces preparamos a mezcla para eso, non? Pero si non é necesario, pois entonces traballamos solo con auga. Sí, señor. Que Fai modernez, falta que chova, verdad? Non, facía falta que chovera, verdad? Aparte, 15 días seguidos, non? Sí ou non? que chovera con frecuencia.
Claro, tamén. Dicía Ismael que a cousa se presenta regular, imagino que precisamente por todo iso, non? Claro, hai un mogollón de combustible, temos aí o caldo de cultivo, e se o tempo lle axuda... Porque se ve, ti miras e ves, realmente ves un país, ves lo verde, pero en canto tocas, me dá a miña impresión, está seco. Sí, claro, con estes días de calor e o vento que fai, isto seca enseguida, Moi rápido. E hai moitísimo combustible no monte, moito combustible, crece moito. Pero esa culpa nosa A tamén. vegetación... Cada un a súa finca ten que ter limpa. Claro. Sí, bueno, deberíamos, pero bueno... Pero o abandono do rural lévanos a que cada vez... Lévanos isto. Se lle preste menos atención ao monte, ás fincas. Crece moitísimo a maleza, crece moitísimo. Bueno, pois entón falaremos de que podemos facer nós tamén para previr do vosso traballo, de como funciona esta motobomba. Temos que seguir daqui, que estamos no medio da estrada. Para nós, ahora xa orde xa Sí, claro, sí, cuidado. Vamos facer unha cousa. Marchamos 3 minutos, despois falamos con eles do seu traballo e imos falar de conflictos veciñais, que non só temos o conflito de Carballo, senón a máis lugares. Se cae o verán tan duro como o ano pasado, fai que este ano a campaña contra os incendios pois comece antes que nunca. Imos ver como se adestran os bombeiros forestais para lutar contra o lume, un traballo que sempre exixe o máximo. Estamos nas instalacións do futuro Centro Integral de Loita contra o Lume, que será un centro de formación específico para bombeiros e bombeiras forestais de Galicia, o primeiro campus onde se imparta formación teórica e práctica. Dispomos dun circuito de entrenamento de bombeiros e bombeiras, dun circuito de formación 4x4. Creo que agora vades levantar unha cortina de auga. Sí, vamos a facer unha autoprotección. Trátase de facer 2 cortinas de agua para protexer o camión, protexer a brigada. En cuanto vexamos que o lume xa baixa, retirámonos e pómonos detrás do camión. Hai que facelo bastante rápido, o que pasa que en principio vamos a facelo despaciño para coller experiencia. Unha vez que estás no lume tens que facelo moi rápido, senón habría que salir pois onde está o peligro. Non nos poderíamos quedar aí. O que consiste é en parar aí o frente de lume, protexernos nós e depois iríamos hacia atrás, hacia o motobomba. Aquí xa non teríamos peligro, o frente de llama está apagado, entonces agora o que deberíamos que facer é pois, tomar outras decisións para poder coller un flanco, a cabeza do flanco, calquera un deles. Como se abordan os incendios? Como tedes que planificar para combatilos do mellor xeito posible? Mayor formación, investigación y desarrollo de nuevos productos y de el propio SEPIF, del propio operativo de bomberos forestales, ¿no? Porque nuestro clima está cambiando a Mediterráneo. ¿Qué pasa? Que nuestra orografía, nuestra vegetación, el combustible sigue siendo atlántico. Por lo tanto, en esa transición, que no es de un día para otro, va a llevar años, es donde tenemos mayor riesgo, como pasó la pasada campaña, que tuvimos mega incendios. Os bombeiros aquí adestran non somente ca auga para protexerse das lapas, sino que hai que conducir e moi ben para chegar aos puntos máis difíciles. Vamos a facer agora mesmo un badeo, que outro dos exercicios que practican aquí no centro. Consiste en aprender a pasar este vehículo polo medio dun río. Para iso hai que facelo moi despacio, pero moi constante, para que non se estropee, por exemplo, o motor, que a auga non lle chegue o motor. Nós que necesitamos agora é formación e a formación. E crear un servicio que sea o máis profesional posible, porque agora hai lumes que son de interface, temos que aprender como traballar nos lumes de interface, para salvar pueblos, para salvar casas, infraestructuras. Xa lle daba moito a valor ao voso traballo, pero despois da experiencia de hoxe, aínda moito máis. Douvos as gracias por todo o que facedes. Sempre decimos que nunca agradecemos lo suficiente o traballo desta xente que loita contra o lume. E aquí temos a dous representantes, que son Manuel e Marcos. Estamos falando do vosso adestramento. Tamén hai que adestrar, non? Sí. Vos sodes bombeiros forestais. Sí. É exactamente como se di. Sí. Pero, o sea, unha cousa é brigadista e outra cousa é bombeiro forestal. Iso era Ou cambiou, ou pasou de brigadista a bombeiro forestal. Sí, antes éramos peóns contra incendios forestais e agora somos bombeiros forestais. É o que ten máis sentido tamén, non? Porque ao final, é o que facedes, non? Sí. Apagar o lume no monte, non? Bueno, tamén, brigadistas son as brigadas de bombeiros forestales. Tamén. Bueno, tamén. E como se forma unha brigada?
Que na compón? Pois a brigada está composta por un xefe de brigada, un condutor. O xefe de brigada, na vosa brigada, quen é? Pois, bueno, eu non estou na brigada, eu sou un condutor das motobombas. Ah, vale. A brigada Marcos, podes O meu xefe, bueno, é unha persona como nós, só que ten a titulación de ciclo superior. Quer dicir, pero hai un axente medioambiental, non, que vai pola súa conta. Cando hai un incendio, como intervides? Vai un axente medioambiental, despois vai unha motobomba e unha brigada. Exactamente. Correcto, é así. E como se distribuye? Como se fai ese traballo? Bueno, cando dan alarma, o axente forestal suele ser o primeiro en chegar, entón, pois se manda a sair tamén unha motobomba e a brigada. Todo ese equipo, eso é un pack, un equipo. Chámase así. Un equipo. Entón, o axente forestal, o primeiro que fai é valorar a situación dese incendio, entonces ver, pois, a probabilidade de que arde moito monte, entonces se encarga de poñerse en contacto co distrito para pedir, pois, reforzo de medios, non? Máis motobombas, máis brigadas ou medios aéreos, ou o que considere oportuno. E agora que estamos a mediados de maio, xa é un mes onde xa está todo operativo, onde xa podría ser perigoso que haxa incendios neste mes de maio. Sí, claro. Incluso antes, en marzo, pois en Semana Santa, suele haber Cada impresión de que cada vez é antes. Claro, iso todo en función da climatología. Porque antes eu acordo, cando era pequeno, os incendios, os lumes eran en julio e agosto. Sí, pero agora, pois, esa tendencia vai mudando porque, claro, o cambio climático, pois... Nótase de verdade, presentas outra maneira. E se nota aí. Hai xente que non quere ver, pero vos vedelo claramente, non? Incluso no 2017, pois, houve unha avalancha moi grande de incendios en outubro, o 15 de outubro, por exemplo. Que xa non debía, porque debía estar todo xa mollado, non? Claro, pensamos que, evidentemente, ese cambio climático é porque temos menos auga, menos chuvia, pero tamén iso fai que o terreo estea máis seco e iso vai arder con maior facilidade, non? Claro. Outros problemas é que hai moito combustible nos montes. Hai moito combustible, entón, pues, bueno... Hai que limpar máis. Combustible xa son os eucaliptos tamén, o sea, combustible tamén. Claro, pero todo. Especie de árboles, non arde igual o eucalipto que é un pino con carballo. Ti tes unha... Non, igual non. Pero ti tes unha plantación que ti é limpa e ten menos probabilidades de que arda o conxunto inteiro. A diferencia é tan grande, porque sempre se nos avisa moito de que hai que limpar, a diferencia do lume é tan grande como que... Sí, colle máis intensidade. Donde os montes están limpos, pode haber un incendio de copas, pero, bueno, aquí non son moi frecuentes. Aquí non son moi frecuentes. Entón, bueno, además, que iso permite que nos podemos acceder. A nosa dificultad moitas veces no monte é non poder acceder debido á cantidad enorme de combustible que hai. Bueno, e como é o terreo tamén en Galicia, non? Bueno, claro. Entendo que a veces no monte hai unhas vagoadas e tal, que eu a veces vexo sitios que digo eu, aquí como haxa lume, non hai maneira de que chegue aquí un coche, nin un camión, ni nada. Bueno, onde hai esas fuerzas pendientes e moita maleza, pois, bueno, aí a solución, se o incendio se produce polo día, e se dispón ese momento de medios aéreos, avións, helicópteros, e logo os medios terrestres, pois, ir rematando, ir entrando, e ir tratando de, bueno, de estabilizalos, controlalos e finalmente extinguilos, que é a nosa función. Imos facer un pouco de exame de conciencia, nós, como usuarios da terra, que podemos facer, supoño que se estarán facendo cousas ben tamén, pero que podemos facer para evitar os lumes ou facilitar o vosso traballo? Hombre, pois unha delas, se os montes estiveran un pouco máis limpos, ardería moito menos, sin duda. Cada canto hai que limpar, máis ou menos? Bueno, eso en función do tipo de terreo, en función tamén da climatología que veña, crece máis ou menos. Eso é un pouco imprevisible. Pero ti antes, aquí medra moitísimo. Se ben sabes, ti limpas hoxe e dentro de 15 días xa hai braña, non? Sí, pero bueno, de todas formas é unha maleza fina. O peor é cando levanos sin limpiar. Cando levanos... Que está tupido, que está... Exacto. Prendo lume xa non hai maneira de... Claro, non é fácil acceder a extinguir. Despois, evitar as queimas, non? Agora xa non se poden facer queimas na casa. O que se chaman queimas controladas, que creo que xa non se denominan. Queimas autorizadas. Son queimas agrícolas. Hai autorizacións e hai queimas. O que se fai na casa é queimar de restos agrícolas. Iso está prohibido desde abril, desde finales de marzo, hasta que sacan outra vez que autoricen outra vez. A ver, as queimas que faz na casa, en teoría ten que ter unhas condicións que non pode haber máis de X kilómetros por hora de aire. Agora que falas diso, cal é esa, digamos que esa marca ou esa cifra dos 30-30-30? Os 30-30-30, a ver, é cando hai máis de 30 kilómetros por hora de aire,
máis de 30 grados de temperatura e menos do 30% de humidade. Aí xa estamos falando dunhas, digamos que, dunhas características ou dunhas circunstancias que fai que sexa moito máis posible que se propague o lume, non? Sí. É perigoso iso. Sí. A ver, son as condicións óptimas para que haxa grandes incendios. Sobre todo sumándolle ao combustible, a topografía e máis o clima. E o ser humano, entendo tamén, non? Sí, o ser humano moitas veces é o que ten a maior parte da culpa. Pero se escoitaba, ainda hoxe escoitaba en Radio Galega pola mañán que dicía, bueno, pirómanos non hai moito. No, hai xente que ten mechero e encende. E descuidos tamén, non? Sí, Seguro que sí, tamén, sí, evidentemente, que hai xente que hai investigación sobre isto, de pirómanos, pero eu creo que hai moita xente que se descuida, porque que di, bueno, eu controlo e vai sin o lume, ás veces, sí ou non? Claro, sí, bueno, hai escapes de queimas que generan grandísimos incendios. Sí, non? Grandísimos, sí, sin duda. Porque a xente pensa que o controla, pero unha vez que escapa, o lume, ben, sabedes vos, é moi difícil unha vez que se descontrola. Pero a Consellería na que nós traballamos, eso teno moi ben enfocado desde o punto de vista que autoriza queimas, o sea, bueno, estou falando de fora da campaña de alto risco, que están suspendidas de forma determinante. Pero autoriza, desautoriza sempre en función da climatoloxía, porque tamén quere favorecer que a xente queime, pero, claro, dentro do marco de seguridade. Porque o monte, quer dicir, non pode arder de forma espontánea, ou sí? No. De que, bomba, o lume non sale de forma espontánea. Ten que vir porque alguén prende lume. Unha boa parte dos incendios generanse debido ás queimas. Ou porque deixamos algún resto... Descuidos. Accidentes tamén. Son as queimas. Por causas. Estábamos vendo agora un titular, creo que unha entrevista que che facían a ti, Manuel, ti és o máis veterano da brigada que ven hoxe, evidentemente, que cambiou moito. Decías que nos 90 cargabades a auga prácticamente nos ríos e que agora tedes tomas de auga en prácticamente todos os lugares, ou en todos os concellos. Bueno, eso cambiou, pero muchísimo. O sea, no 92, concretamente, foi cando empecé en esta profesión. Vamos, non había hidrantes casi en ningún lado, o sea, nas grandes ciudades. E como facíades? Os recursos eran os ríos e regatos. No río? Sí, claro. Ríos e regatos. Entonces, era a única forma que había. Entonces, bueno, foi avanzando todo, entonces empezou a Consellería a crear puntos de auga específicos para cargar. Claro. Esos puntos de auga, eso. Entón, bueno, xa melloramos moito, pero que agora tamén os concellos, ca rede de abastecemento de auga e o rural, pois hai hidrantes prácticamente en todas as parroquias. Os helicópteros tamén, non? Non hai balsas tamén? Os helicópteros tamén, hai unhas balsas específicas tamén pos helicópteros. Antes onde collían no interior? Nos ríos tamén? Onde collían? Bueno, nos ríos en sitios onde se databa, que en poucas zonas se databa. Xa ten que ser un río bastante grande. Igual podían... Decíase, non sei se era unha lenda ou non, que se tiñas piscina que igual se podían coller auga da piscina, da casa. Sí que poden, pero bueno, a veces a piscina hai pouco caudal e cousas desas. Pode cargar unhas cuantas cargas, pero tampouco hai unha restricción. Pero que tanto xa por curiosidade? Bueno, levan, hai algúns máis grandes, pero generalmente levan 700 litros, no Bambi, 700 litros. Cantos decías que levaba a motobomba? Pero vai moi rápido a volve. Entonces, pues bueno, non é que leve moito, pero vai moi rápido. Entón, pues bueno, se hai unha piscina que non sei moi grande, enseguida se agota a auga. E unha das cousas que tamén cambiaron foron os vosos medios. Estamos vendo esa motobomba que prácticamente hasta a estrenar, con esa cor tan chamativa, amarela, que así vese millor no verde, vese millor no monte. E entendo que facilita moitísimo o vosso traballo, non? Bueno, claro, as motobombas últimamente cambiaron muchísimo. Están moito máis modernas, moito máis fáciles de manejar, moito máis seguras, moito máis potentes. E, sobre todo, unha das ventaxas grandes é o tipo de bombas que levan, de bombas centrífugas, porque iso permite lanzar auga monte arriba pois con moita facilidade, non? Incluso con máis dun tendido. Moi fácil de manejar, moi segura e moi potente. Moito mellora no material. Pero tamén, entendo que moita mellora esta chavalada, esta xente nova, a formación da xente non ten nada que ver con a dai 20 ou 30 anos, non? Bueno, claro, hai que irse adaptando, según van vindo... Está moi formada. Según vindo medios, hai que irse adaptando. De feito, esta motobomba estamos conocendo todos os condutores, porque este é un modelo último, que veu fai uns meses, que foi estrenada concretamente en Asturias, nos grandes incendios de Asturias, no concejo de Valdés, en Luarca. O sea, iso está comprobado que funciona ben? Sí, bien, sí. Bueno, e outras entregas previas a esta tamén, moi boas tamén. Pois moitísimas grazas, bueno, sempre o decimos, polo voso traballo, moitísimas grazas por estar hoxe aquí para explicárnoslo, e o gallá que esa motobomba e vos teñades pouco traballo. Na prevención, igual que teñades moito, pero dende logo na acción que teñades pouco. Non teñen cara de optimismo para o verán, porque... Non, que ven verán seco, dá impresión esa.
Sí, pero bueno, eu creo que estamos preparados para afrontar a situación. Eso é bo. E a non nos deixa máis tranquilos. Parabéns, gracias polo vosso traballo. Graciñas. Gracias a vos. Gracias a vos.